todos, estamos comenzando a sesión extraordinaria de hoxe, martes 11 de agosto de 2026. Primeiro punto da orde do día é a ratificación da inclusión dos asuntos na orde do día. As razóns que motivan a ausencia son as seguintes: aprobación da participación do Concello no POS Plus adicional 2/2026, que ten como data máxima de remisión da documentación a Deputación da Coruña o día 18 de setembro de 2026, non podendo esperar o pleno ordinario do mes de setembro para adoptar o acordo. Aprobación inicial da modificación de crédito 17/2026, suplemento de crédito, que é precisa para poder dotar a achega municipal para dúas inversións que precisan ser licitadas neste exercicio 2026. Incrementar os límites no contrato plurianual do Plan de Mellora de Camiños 2026-2027 non previsto no orzamento de 2026. Por estas razóns, a Alcaldía propón ao Pleno Corporativo que ratifique a inclusión no orde do día da sesión extraordinaria convocada para o martes 11 de agosto de 2026 ás 20 horas dos seguintes asuntos: aprobación do POS Plus adicional 2/2026, aprobación inicial da modificación de crédito 17/2026 e incremento dos límites cuantitativos nun contrato plurianual. Alguna cuestión a este respecto? Non? Votamos a ratificación, por tanto, votos a favor. Abstención. Punto número 2 é a aprobación do POS Plus adicional 2/2026. A proposta de acordo é a seguinte: participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, POS adicional 2/2026 da Deputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e afectan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Financiamento de gastos correntes 410.806,13. B. Financiación de investimentos financieramente sostibles non solicitados na primeira fase do POS adicional 2/2016, mellora de diario de Fruima CES, importe 50.000 euros. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente se sean necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos neste plan se houbera, procedentes dos propios recursos presupuestarios ordinarios do Concello ou de ingresos procedentes de operacións de crédito con entidades financeiras. Solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención doutra administración pública para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Ben, pois como... Sí. Autoriza a Deputación Provincial da Coruña a ter as certificacións da Agencia Estatal de Administración Tributaria da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social, e facultas expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, pois como poden ver na documentación, neste POS adicional, quitando unha obra que nos quedará pendente de aprobar aí no seu día, que é a mellora de serviario de Fruima CES, todo o restante se vai a dedicar a gasto corrente porque fai falta para asumir os gastos deste Concello. A obra que se vai aprobar aquí de 50.000 euros é a continuación da carretera que vai desde CES a Fruime, o que a cal se vai a pintar íntegramente hasta chegar á igrexa, e se aglomerará e se fará unha parte do guardarraíl hasta onde chega o orzamento desa obra. Non se vai se deixar a fase final para outro proxecto posteriori, posto que se a fixéramos enteira quitaríanos demasiados cartos da parte de gasto corrente e non podemos facelo así, ten que ir en varias fases. E, por tanto, quitando os 50.000 euros, 410.000 teñen que dedicarse a gasto corrente. E aquí quero incidir nesto, e vou me referir a vostede, señor Moledo, porque vostede fai un par de plenos, manifestou aquí públicamente con xente diante que este POS non se podía dedicar a gasto corrente. E o manifestou
traendo aquí obras para que beneficiaban as aldeas desas persoas que estaban aí, o cal está moi ben. Pero vostede contésteme agora, porque hai dúas opcións. Ou tiña información errónea, que xa lle dixen eu que pos sí podía ir a gasto corrente, e facía falta que fora a gasto corrente, porque senón a ver como pagamos o do Concello, por poñer un exemplo. Tiña información errónea, ou estaba dando información errónea ás sabendas, porque lle estaba propoñendo obras á xente que estaba aquí, as sabendas que non podían facerse con este posto, porque fan falta para o gasto corrente. Entón, agora ten o turno de palabra a vostede e contésteme o que quera, pero evidentemente creo que debería dar unha explicación aquí de por que ese día asegurou que non se podía dar o gasto corrente. Bueno, si que me da igual o orden, pero si quer vostede... Non espera que conteste esa pregunta. Pero o seguindo o orden pode... Vale, sobre este paso adicional. Aquí hai proxectos que eu non acabo de entender. Para mí son incongruentes, porque esta mesma obra aprobouse en febreiro deste ano, no POS. Eu teño un proxecto que era un proxecto de mellora viaria en Frime. Depois explico. Donde a descripción, veñen as medidas que son 615 metros en total de aglomerado, con un extendido de 6 centímetros de espesor, de mestura bituminosa. Finalmente, contemplarase a apertura de gabias e a limpenza de salvagabias para o correcto drenaxe longitudinal e transversal, así como a señalización horizontal co pintado das líneas. E vostedes traen agora un proxecto para pintar a mesma obra. Eu non o entendo. Eu vexo os planos das dúas obras, dos dous proxectos, onde este é o plano do proxecto da obra que se aprobou no POS, na primeira fase do POS, con 615 metros de longo. E agora, temos este plano de 250 metros de longo no mesmo plano do mes de febreiro. A min explíqueme eso, porque eu eso non o entendo. Si estaba aprobado, porque temos que facer isto agora? Explíqueme o porqué estes 250 metros están dentro desta obra que se aprobou no POS inicial. Porque o proxecto está aquí, eu non me estou inventando nada. O proxecto está aquí. Sí. Depois eu explico. Pois, Sí, no seguinte turno, o sea, cando acaben o que si contesto os dous. Nada, facíamos referente a fai dos plenos, o POS adicional, nun principio, non se podía gastar, solamente se podía dedicar a obras, non se podía gastar corrente, pero resulta que non temos maioría absoluta na Deputación da Coruña, que tendes maioría absoluta, se vos juntados se pasemos o PP para que se poda gastar en gasto corrente, pois sodes vos, e por iso se cambiou a gasto corrente. Por o Bloque Nacionalista Galego, que leva plans provinciais na Deputación, o POS adicional só era para gasto de obras, non era para gasto corrente. E despois vostede aquí trae un gasto corrente que vai dedicar a mancomunidade, polo que se entende, e máis a pagamento de luz. E cando foi o pleno dos orzamentos, nós xa nos dirixemos a vostede que iba a facer con estas facturas, porque non estaban contempladas no orzamento. Foi un dos motivos polos cales nós votamos en contra desos orzamentos, quero de recordar. Entón, sorpréndenos que vostede naquele pleno díxonos que seguramente que iría permanente este uso de día para pagar a mancomunidade, pero a realidade é outra. Vostede vai aos cartos da Deputación da Coruña para pagar a despeita da mancomunidade e a independencia de gobernos da mancomunidade de mandatos anteriores. Non estou referíndome ao goberno de Lousame, senón ás residencias da mancomunidade, que estamos agora temos que pagar todos os veciños de todos os concellos da mancomunidade. E sobre todo o Concello de Lousame, que lle están pasando unha factura irreal como está acontecendo nestes momentos. Co cal xa lle avisamos que os presupostos eran irreais
Por eso nos vamos a abster neste post, porque non nos parece xusto nin de recibo que se dedique os cartos a pagar a mancomunidade. Empezo por vostede, pois, así que pois, contesto o do Grupo Socialista. O 1 de maio, cando vostede dixo que o POS non podía ser a gasto corrente, ese día eu xa lle dixen aquí que xa se sabía que se podía dedicar a gasto corrente, porque nós xo sabíamos. O cal, esa mesma información, o igual a vostede lle chegou tarde, non o sei. Pero eu xa lle advertín ese día que estaba vostede errado, que vostede empeñouse en manifestar públicamente que non. Pero bueno, ao final o tempo dou razón a min. Xa lle advertín ese día. Falando agora do que se inclúe no gasto corrente, da mancomunidade e demais. Na data que se aprobaron os orzamentos neste Concello, os últimos, que foi en decembro, evidentemente, nesa data, nos, non eu solo, porque os técnicos descoñecíamos o que nos iba a vir da mancomunidade o ano seguinte. O descoñecíamos. E vostede tamén o descoñecía, non poña esa cara. Por que? Porque a cuota que nos pasaron no 27, que nos están pasando neste ano, do 26, perdón, é unha prórroga da do 25. A fecha, a data dos orzamentos, non sabíamos aínda que iban a prorrogar eso. Non sabíamos. Había outra opción. Podíamos deixar os orzamentos para aprobalos a mediados de ano, entón xa teríamos os datos. Pero eu decidín que non, que os orzamentos iban a aprobarse antes de rematar o 25. Evidentemente, o documento dos orzamentos é un documento vivo, é unha previsión, porque incluso tamén había datos de, por exemplo, en participación en tributos do Estado que tampouco os tiñamos. Tiñamos unha previsión, tampouco os tiñamos a certeza. Porque que facemos? Esperamos a marzo ou abril para telos? Era outra opción. Eu decidí que non. Entón, da mancomunidade nos atopamos que cando comeza o ano nos habían prorrogado as cuotas do 25. Evidentemente, estou de acordo con vostede, nos pasa unha factura absolutamente irreal a que non estou de acordo e por eso a temos recurrida tanto administrativamente como contenciosamente. Vamos xa 2 anos recurrindo. Estou totalmente de acordo. Pero é o que nos están pasando. Entón, temos que, de momento, pagala que a reserva de que no futuro a xustiza nos dé a razón e nos teñan que devolver o que nos corresponde. Pero de momento temos que pagala. E como a pagamos? En parte, dedicar co POS. Porque, ainda que vostedes di que son da Diputación, non se olvide que os cartos do POS son dos concellos. Son para os concellos. Non son da Diputación, non son un regalo, é da Diputación. Pero, bueno, xa digo que en parte co da mancomunidade estou de acordo con vostede, pero no momento que se aproban os orzamentos hai datos que non se teñen. Volvendo agora á dúbida do Grupo Socialista. Cando se aproba, máis ben isto é unha cuestión técnica, a ver se me explico ben. Cando se aproba o POS en febreiro, a Diputación, por obriga, obriganos a meter, digamos, unha obra adicional. Fíxese que esa obra vai aprobada aparte, non vai no mismo grupo. Hai un grupo de obras que xa se publicaron e demais, e hai unha das obras, que é esa, que vai á parte. Por que? Porque se nos obriga a meter unha aí, en previsión de se a podemos facer, non porque se vai a facer seguro. De feito, eu inicialmente, a primeira vez que preparei eso, o técnico do Concello, que tal, claro, eu a miña previsión, visto os números que tiñamos, era, pero que vamos ter que dedicar todo depois a gasto corrente. E o técnico me dixo, sí, pero ahora mesmo en febreiro temos que poñer unha obra, sí ou sí, aí nese apartado. Vale? Esa obra, por unha cuestión técnica de educación, hai que metela aí. E era a que vostede ten aí os planos, porque se le vai e se aproba. Quere dicir que esa obra que vai no apartado separado do resto, seguro se vai facer? Non. Farase se despois se pode. E iso é o que vostede agora está mezclando ca obra que vai na realidade. Porque o que se fixo agora foi coller eso, que inicialmente era a idea que había, e retocala, reducila en cuantía. Por qué? Porque non podíamos gastar 80.000 euros porque nos fan falta para gasto corrente. Entón, tuvamos que reducir. A min gustaría facer esa obra inteira, porque evidentemente é moita máis obra e os veciños van quedar contentos nunha mesma fase. Tuvemos que reducila, hubo que falar coa empresa, o pintado vai se facer inteiro, pero o aglomerado do guardarrei só se vai facer un cacho, porque non podemos pasar de 50.000 euros. Bueno, non está, pois agora metes unha parte.
O que fixemos foi adaptar a obra porque por gasto corrente o único que podíamos dedicar a unha obra eran 50.000, entón os 80.000 previstos en febreiro se nos pasaba. Entón, o que fixemos foi non é volver a aprobar o mismo, é adaptar a que tiñamos en previsión de febreiro. Por se se fixa vai un apartado diferente ao resto. Entón, non estamos volvendo a aprobar o mismo, estamos aprobando definitivamente a que se vai facer. Vale. Entón, vostede quere me decir que o orzamento que había para esta obra de 615 metros era de 80.000 euros. Que aproximadamente, non? Más ou menos. E agora vamos gastar 50.000 en 270 metros. Pero está a borrar aí. É diferente, porque ahora iso tamén... Están as partidas aí compradas. Sí, no, eu xa as comprobei, ademais comprobei os dous proxectos. Comprobei os dous proxectos. E a verdade é que isto non é reducirlo a algo, isto é reducirlo a mitad, a menos da mitad. Isto, os cartos non. Os cartos non están reducidos á mitad. Só hai unha diferencia de 30.000 euros. Pero estamos, primeiro que xa, este proxecto, eu non sei se no Concello revisan ou non o revisan, con todos os respetos, pero na memoria, que normalmente a memoria e os planos son fundamentais dos proxectos, porque depois o resto xa sabemos que é un corte e pega, contemplas a mellora da capa de rodaxe mediante pavimentación con aglomerado en quente cunha longitude de 270 metros e un ancho variable de 7 e 8 metros. Previo bacheo con grava e tratamento asfáltico profundo. Que espesor leva? Non está definido aí. Non. Como poden facer vostedes un cálculo sin saber o espesor? Mira os presupostos parciales onde van as medicións que onde Sí. levamos metros A mí non me aparece- toneladas. a mí non me aparece ningún sitio. As medicións. A mí non me aparece en ningún sitio, eu sei que non ven especificado. Se ten especificado por tonelada, ten que haber unha partida na medición que ten que Eu pregúntolle a vostede, para acreditar pregúntolle a vostede, que espesor vai levar? 6 centímetros, 4, porque nosotros proxectos en todos pon espesor. Isto é unha barra libre para a empresa que colla a obra. Non, porque na medición. É unha barra libre, fágame caso. Porque, Claro, na medición, Vostede- vostede sí. sabe que é unha medición de claro, pero se vostede quere comprobar as toneladas, non sabe o espesor, como lle pide a unha empresa, como compraba que a empresa lle está botando o espesor correspondente? Na medición vai unha medición que vai o espesor, sabe usted tamén, pero vamos a ver que vai Donde está esa medición? Donde está o espesor? Debe de estar no presupuesto. Se usted mira no presupuesto, nos parciais, nas medicións, Señor pode haber un Martínez, erro que se comeron, eu non lle vou discutir, non lle vou De traer todas maneiras, perdón por intervir, pero se hai un erro no proxecto, cando se manda a Diputación o corrixirá e avisará de que hai un erro. Porque isto ten que aprobar a Diputación, sí, claro. vale? Isto se envía a Diputación. E se hai un erro ou falta un dato, a Diputación non é a primeira vez. De feito, un dos seguintes puntos do día, que hai aí unha modificación de crédito, é porque hai que subsanar unha cousa dun proxecto da Diputación. Hai uns 2.000 euros aí de diferente que nos avisou a Diputación que hai un problema aí, que despois explicarei. Quero dicir, Claro, e outros proxectos xa pasou, por exemplo, en Camboño, quero dicir, o proxecto veu de volta da Xunta para rectificalo. se hai un erro aí, virá de volta a Diputación. Pero repítolle que tamén o feito de que non sean a mitad de cartos é porque o proxecto non é exactamente o mesmo reducido á mitade. E de feito incluíronse os guardarreiles que non estaban inicialmente proxectados porque foi unha das suxerencias máis recurrentes que nos fixeron os veciños cando se enteraron desa obra. Que unha das prioridades que tiñan era poñer, ou polo menos ir avanzando o guardarreilas onde se pudera. E iso modifica evidentemente o orzamento. Nada, moi corto. Referente ao que dicía vostede, que non tiña os datos da mancomunidade que iban a pasar este ano, cando fomos á Asamblea da Mancomunidade, que por certo, só se convocou unha, que foi mandato, xa aprobamos as cotas da Mancomunidade co voto en contra do Partido Popular e máis do Nacionalista Galego, que votamos os dous que votamos en contra a esas cotas da Mancomunidade porque eran injustas, repito, para o Concello.
E ali xa se dixo que esas cotas que se iban a ser ás do ano seguinte tamén, co cal xa tiñamos os datos. Non chegaron dunha forma formal ao Concello, pero ali xa se dixo nesa reunión que iban a ser as mesmas para o ano. Entón, o Concello xa sabía os datos económicos para orzamentar dentro dos orzamentos a cuantía da mancomunidade. Entón, por iso foi, xa repito, foi un dos motivos porque nós votamos en contra que lle preguntamos, e máis, fixos un receso para falar sobre este tema. E vostede díxonos que iríamos ao Ornamento de Torcelería para pagarlo. Como vostede ben di, o que se votou ese día oficialmente foron as cotas do 25, que foi as que votamos en contra, o tanto Partido Popular como BNG, e o de que se iba a prorrogar, eso dixose ali, non se anunciou, nin se documentou fehacientemente, nin se nos fixo chegar así. Se eu teño que facer caso de todo o que escoito na mancomunidade como que eso vai ser verdad, tería un problema, porque depois de mitad as cousas non son así. Entonces, oficialmente, que eso se prorrogou e aquí chegou fehacientemente, foi xa en xaneiro do 26, foi despois. Entonces, repito, o orzamento é unha previsión, e o orzamento é un documento vivo, e con ese un documento vivo, pues vanse modificando cosas e vanse adaptando. Non ten máis complexidade que a isa, pois evidentemente, pues, cada un vota en función do que considere. Ben, procedemos a votar este punto de orde do día, a aprobación do posto adicional 2/2026. Votos a favor? Abstencións? Punto número 3, aprobación inicial de modificación de crédito 17/2026. A proposta de acordo é a seguinte: a aprobación inicial da modificación de crédito número 17/2026, modalidade suplemento de crédito, mediante que se dotará crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación coa anulación ou baixa de créditos doutras partidas por importe de 8.675,31 euros. A finalidade é dotar 6.437,17 euros a chega municipal para mellora de diario acceso a Ilesa dende Fernández e outro, e 2.238,14 euros a chega municipal obra interiores en Maside e outros pos 2026. Segundo, expoñer o expediente público previo anuncio no BOC durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Ben, temos que traer aquí esta modificación de crédito por dúas causas. A primeira delas, que xa avancei antes, porque desde a Diputación se nos avisou que un dos proxectos aprobados en febreiro tiña que sufrir unha modificación por un tema de patrimonio. Creo que, se non me equivoco, era que hai que pasar de formigón activado ou desactivado, algo así. Co cal, temos que ten un incremento de 2.000 euros que non está orzamentado e, por tanto, hai que facer unha modificación de crédito porque non está previsto no orzamento. A outra parte vai para unha obra de Agader que non estaba prevista no orzamento, que xurdeu este ano e se nos foi concedida, e que hai que pagar este ano a primeira anualidade antes de outubro, creo que era, antes de outubro, e, por tanto, temos que facer unha aportación de 6.000 euros que tampouco estaba prevista no orzamento, e daí a xustificación que traemos aquí a aprobar esta modificación de crédito. Alguna cuestión respecto a isto? Gustaríame ver o proxecto da primeira obra, da mellora do diario acceso a Igrexa dende Ternade e outro, porque nin sabemos cal é o outro, nin nada. Ahora yo explico. Este proxecto pode pedirlo cando queira, pero vou explicar agora aquí verbalmente, que me corrixo o concelleiro de obras se me equivoco. Aquí neste proxecto que comprende dúas obras, a primeira delas, acceso a Igrexa de Cernande, é o camiño que vai subindo hacia Tállara, pola principal. Antes de chegar ao cruce hai un camiño en diagonal que vai salir á farmacia. Estaba en bastante mal estado e demais, foi solicitado polos veciños poder... Vai desde a principal, subimos, antes de chegar ao cruce de arriba, da principal, pouco máis abaixo, á dereita hai un camiño que vai atravesa en diagonal todo por detrás e vai salir xusto casi enfrente á farmacia. Claro, pero a miña dúda é que Cernade
Fernández queda de cara ao outro lado. Sí, pero nos planos coincide como... Vale. Porque, de feito, se vostede ven da farmacia e baixa, esa salida cadra entrando a Fernández de frente. O sea, o título de acceso polos planos, non é por outra cousa, pero o camiño é, digamos, eso, salindo de Fernández á dereita e vai a Fernández. A outra parte desa subvención da Gader é a continuación da carretera que atravesa de Vilar a Merelle, que se fixo a primeira parte, agora falta chegar a Merelle. Era esa a segunda. Pois iso o que vai nesa subvención da Gader, que irá en 2 anualidades e empezarase este ano. Alguna cuestión máis? Pois votamos entón. Votos a favor? Unanimidade, non? Punto número 4, o incremento dos límites cuantitativos nun contrato plurianual. Vale, a proposta de acordo é a seguinte: incrementar o límite cuantitativo no nivel de vinculación xurídica 2026/2/32.26/1 nos seguintes termos. No ano 2027, o límite de compromiso sería 21.607,45, o importe do novo límite que aproba o pleno corporativo sería 44.899,99 euros. Dar conta do presente acordo aos departamentos oportunos para a tramitación do expediente de contratación. Ben, este punto máis ben é unha cuestión técnica que nos vemos obrigados por tal e como configura a Gader as súas subvencións plurianuais, e entonces para encaixar temos que levar a cabo esta aprobación, pero bueno, é unha cuestión técnica que por a configuración da Gader, non por outra cousa. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Votamos entón. Votos a favor? Ben, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.